Mientras as rapazas facían festa entre elas, Salva díxome cun aceno que sentase, que escoitase con atención e en silencio. É dicir, empurroume para que tropezase a caese no sofá, dou golpes na orella co dedo índice e despois puxo ese mesmo dedo diante da boca. Eu puxenlle empeño e encollínme de ombreiros para dicirlle que non oía nada, visto que non podíamos falar. Daquela, el asasinoume ca mirada e volviu dar golpes co dedo índice na orella e despois no respaldo do sofá. Fixen coma el, no de poñer a orella no respaldo do sofá, por moito noxo que me dera, non uno dos golpes, que xa lle notaba algo vermello aquel lado da cara. Por fin, escoitei algunha voz que non fose o alegre rebulir das nosas compañeiras de reservado. Eran dous homes alterados, alterados e enfadados, non do outro, dadas as circunstancias convén aclarar este punto. En realidade, era o concellal de urbanismo máis Andrés. Ti saberás a quen lle contaches o que non tiñas que contar, dicía o concellal. Eu contei o que me interesou para obter o que nos conviña aos dous, ou mellor dito, aos tres, pero contei do que sabía, e eu non sabía nada de ningún plan de urbanismo. E el sí, dixo Andrés a defensiva. Non hai tal plan, oh, como che teño que dicir? Que non, que o tal Salva tomou che o pelo. Dixo, déchelo no xuicio, el vingouse, dixo o concellal disimulando. Xa, dixo Andrés sen moito convencemento. Botaron un boanaco discutindo sobre o que non me dís se sabes, e sobre o que sabes e non me dís. Despois, para a miña sorpresa, saiu o nome de Ramón. Mirei a Salva para que lle quedase claro que me decatara de que o chimpo de Paco na cadeira si tiña algún significado. E unhas cuantas botellas de viño máis tarde, que xa lle aclarei a Salva que así ia pagar el porque eu non me ia empeñar. Polo meu xerro non te preocupes, non lle dá para máis. Está máis concentrado en que non o quito do testamento que en saber a que ando. Xa lle direi calquera cousa e polo que lle convén, hai no creer. Polos outros ti verás, non éramos que te interesaban para o traballo. Sí, sí, dixo Andrés, simulando conformismo. Nese momento, o concellal erguiuse e cun ata máis ver marchou. Andrés non se movía, ou fixerou en silencio e non o escoitáramos. Tamén, como estiveramos ali agardando e pagando botellas de viño, sería demais. De súpeto... «¿Qué pasa?», dixo Andrés falando con alguén. «Teño que falar con vos daquelo que vos contei. Aquí hai algo que non me cadra». «Non, non, xa vos dixera eu que me extrañaba que o quixese xusto agora. Por que agora e non antes?». «¿Qué?». «Bueno, pois se non cho dixen, digo cho agora, que aínda estamos a tempo», berrou Andrés, parecía enfadado. «Eu estou aquí no Venus, vinde». «Como que onde está?». Consolou meu escoitar que Ramón non soubese do antro aquel, porque me dou na alma que falaba con él. «Un que se salva». A ver, hostia, é o da fonte. ese. Xa me parecía raro que che esquecese. É que non hai un. Porcos, todos. Salva mirou as botellas baleiras en riba da mesa e díxome que tiñamos que marchar. Eu díxenlle que nasti de plasti, que pagase e senón que non entrara, que era un agarrado. Non me puxo moi boa cara, pero tampouco insistiu demasiado. As trillizas seguían o seu, e mentras agardábamos, Salva achegouse a elas e non quise mirar. Non fose que me gustase, e aló se esvaeceran os meus ríxidos, sólidos e delimitados esquemas sexuais. Non tardaron moito, igual uns 15 minutos. Sentaron entre risas e comentarios chorras do tipo de «A de vermello poñía eu mirando para...» e demais cousas finas polo estilo. Cando se tranquilizaron, puxéronse o tema. O tema do tesouro, non o tema propiamente dito. Ramón díxelle a Andrés que era lógico que o concellal lle ocultase os verdadeiros motivos. Todos o facían, pero que de calquera xeito, a eles íalles dar o mesmo, fose polo que fose. Nós íamos facer o traballo e eles ían sacar tallada. Tamén lle dixo que daba igual que Salva e máis eu soubésemos máis ou menos, que íamos facer o traballo e eles ían sacar tallada. E tamén... Sí, tamén, lle dixo que daba igual que o xenro, abogado, niño bien, investigase o que quixera, porque nós íamos facer o traballo e eles ían sacar tallada. Podes a saber por que estás tan seguro de que xa non vai facer? Preguntou Andrés nervioso. Porque a coñezo, non pode loitar contra os seus instintos, e se sabe que ademais de sacar pasta, vai joderos o concello, hai no facer máis encantada. Pero non os vai joder, vaies axudar, dixo Paco. Como que axudalos? Preguntou Ramón. Paco explicoulles que se o concellal quería recuperar o tesouro e eu o recuperaba, o que facía era axudarle, non estorbalo. Fíxose un silencio. Paco, mira, vai buscar aí afora unhas mozas, dixo Ramón. Porco, máis que porco. Paco erguiuse e marchou. Ramón díxolle a Andrés que non se preocupara, que xa se encargaba el de convencerme no suposto caso de que me botase atrás, cousa que el dubidaba bastante. Pero non o dixo como vos lo estou contando. Dixo con esa voz que poñen os homes cando o teñen todo controlado, sabedes? Cando unha se derrete cunha palabra súa e non ve máis que polos seus ollos. Salva miraba para o chan. Sería para non verme a cara de mala hostia que se me estaba poñendo.
O trío Calavera recibiu con risas e brindis as rapazas de compañía, e como parecía que o tema do tesouro quedara zanxado, dixenlle a Salva que xa podía despedir as nosas acompañantes e que fose pagando. Eu quedara de pé no vestíbulo, onde o supermacho man me viñera a facer cóxegas na orella cando entrei, a ver se volvía a ter sorte, porque naquel momento facíame moita falta. Pero non a tiven. O único que tiven foi un baixón pensando en que fixera eu mal para que aquel amor do pasado non só me quixera utilizar para que lle fixese un traballo de dubidosa legalidade, senón que me quixera roubar e por riba fose un noxento sen pinga de sentimentos. Eu que soñaba con príncipe azul deses que teñen nomes bonitos como a Caspian. Nos escasos metros que separaban a porta do Venus do coche de Salva, botei mil e un xuramentos. Salva non dicía nada, para non empeoralo, aínda que estou segura de que prefería que baixase o volume, porque lle ía dando as mans para baixo. Pois que lle dean polo cu. Queren que saque o tesouro? Queren? Pois vou no sacar. E tanto que o vou sacar. E ti vasme axudar. Pero estes han quedar con dous palmos de narices. Que pensan que lles vou dar todo o que haxa? Do cuarto nin a metade, que non saben quen son eu. E conforme ia imaginando a miña vinganza, ia berrando máis. E cando estábamos dentro do coche, doume por mirar para o coche que estaba o carón do noso, e vin a Paco mirándome. Os ollos quedaron en branco, e Salva díxome un «Xa che avisei, pero ti nin caso, con vodes a bichón». Chegados a ese punto, non me quedou máis opción.